Ola, moi boas noites, son Drenian para Esbardallando. Hoxe temos un episodio especial, como diría o noso convidado, episodio especial da praia. Moi boa, Sergio. Moi boas, que tal? Temos o episodio especial para presentar a Destro e a Sergio, o noso novo... A él gusta lle dicir becario, ¿no? Como te definirías? De momento sí, De momento sí. aportando ideas, levando café, fotocopias, pero sen moita responsabilidade de momento. O mellor amigo da Despois xa veremos. fotocopiadora. Sí, por suposto. Pois nada, o noso novo bardo en prácticas para Esbardallando. Aproveitamos o episodio especial en estas datas complicadas de verán para presentarvos a Destroy hoxe como convidado na silla das víctimas. Por segunda vez estás nesa posición, como se sinten? Bueno, a primeira vez non estaba como tan exposto, era máis un complemento aí para axudar un pouco na entrevista sobre música e rol. Agora sí que é como máis presión, tío. Cuidado. Xa é máis o foco sobre min, saberá que gestionar mellor. Ahora directamente un para un, como a típica de cando queres empezar a rol e non dache vergoña e lle dis ao máster: "No, déixame levar aí un NPC un ratiño". Nah, pero acabaremos afando seguro que se algo temos experiencia en esbardallar. Xa nas partidas de rol ou tal, non ha de haber moito problema. Efectivamente, ese é o espírito principal e deso non falta. E bueno, quería empezar así facendo un pouco o fío da entrevista, se algunha vez che fixeron esa, ou fixetes ti esa proposta de dame vergonza facer un personaxe completo, déixame levar un NPC que estea xa feito, ou nunca sentiches? Non, a ver, é que empecín cando empecín nun círculo moi cerrado, foi en plan un primo, faleille de que me empezaba a interesar todo isto. E dixo: pois fagos unha partida a ti, a teu irmán, a miña parella e o noso primo, tal". E comezamos así os 4 un pouco na típica campaña de iniciación do dragón de pico helado este da cadixa de inicio de D&D. Ujú. E comezamos así no meu piso, montando aí un poquinho a mesa, explicando un pouco o xogo. Acórdome que nos explicaba como crear a persoaxe días antes, a emoción de crear a túa propia persoaxe, a primeira, que lle pos como un pouco máis de énfasis e cariño, e tiras de tópicos de libros, videoxogos e películas de todo tipo, e creaste aí a túa persoaxe. E realmente xogamos dúas sesións, chegou a Covid, Ujú. porque eu empecé a xogar xusto antes do Covid, e xogamos unha máis online, xa o meu primo, un dos primos xa pasara de xogar, non lle gustara o tema, e despois de xogar esa, deixámolo. A min sígueme picando un pouco a curiosidade, empecé a buscar información por internet de como poder seguir, digo, e empecé a topar canles de Discord. Ujú. Pero dábame moita vergoña dicir, descoñecidos, onde me vou meter, como me apunto a isto, descubres como te notas unha partida, non é dicir, descubres, claro, ves de non ter nin idea de xogar a nada, Ujú. métenche nunha campaña introductoria do clásico D&D, e de repente ves que nos servidores había de todo menos D&D, todo con moito concepto novo de one shot, que daquela eu non tiña nin idea do que era un one shot. E decidí meterme nunha que poñía eso, que era unha única sesión, duración 2 horas, tal, sistema, 10 candles. Non tiña nin idea do que era iso. A lo loco. E de sí, sí, completamente. E aparte, ahora, despois de saber o que é o 10 candles, eu xoguei 10 candles online, que entendo que a gracia de 10 candles é xogalo presencial. Ujú. E gustoume moito, a verdade, foi unha experiencia, cadrei con xogadores que roleaban moi ben o sistema,
dache moito pé a iso, e aparte eran xogadores algúns con bastante experiencia, e abriume como un pouco a mente de dicir, vale, podemos facer un montón máis de cousas, porque ao principio eu penso que igual pecamos case todos de o primeiro persoaxe é unha persoaxe boa, que non fai maldades, é o heroe da aventura ou tal, e cando empezas a xogar con outros sabes que fan un pouco unhas derivadas curiosas, diste, ui, Ujú, espera, que tamén podo facer trasnadas. Empecé aí como un pouco a xogar xa ca persoaxes, metime aí como nese mundo, dicir, cada vez que aparecía unha partida que me interesaba dese rapaz de Ten Candles, metíame como para empezar a soltarme, ese rapaz recomendoume outro servidor no que me metín, ujú. e aí xa xoguei un pouco máis, e xa empecé a probar sistemas. Recordo que despois de Ten Candles o seguinte sistema que probei foi Cyberpunk, a caixa roja. O sea, faime sempre me chama moito a atención meus inicios porque, vale, xoguei dúas sesións de día en día, despois xoguei cousas que casi nadie xoga, como a Ten Candles ou a caixa roja de Cyberpunk. Viraches completamente o timón, ¿no? Eu digo, donde hai sitio? Aquí. Pois Aquí, adiante, vale. hai que probar. E unha Eh, dúbida, comezachedes a xogar en galego ou estes foron en castelán todos? Era en castelán, porque si que era un Castelán. servidor que non era exclusivamente galego, aparte cadrei con pouca xente, cadrar con 2 xogadores galegos así no servidor. Ujú. Entón xogabas en castelán. Recordo da miña primeira partida esa de Cyberpunk, estaba nerviosísimo, digo, entón o máster empezou como a darnos para o típico de estades en tal sitio, que fai esta persoaxe? Preséntate. Eu estaba nerviosísimo para cando me tocase a min, era un mundo, bueno, un pouco racista, Ujú. estábamos subindo como nun apartamento e aquí hai indonesios que somos como están como drogados, están tirados na calle e tal. E recordo que a primeira frase que me escoitou alguén aí no rol foi putos indonesios. Puto final, joder, Para soltarme para soltarme e perder a vergoña, a primeira frase que dixen foi putos indonesios. Que igual empezaste non fuerte. é igual non é políticamente o máis acertado, pero bueno, tamén é verdade que nun extremo así tamén marcas un límite. Se a xente se ríe, ben, se a xente non se ríe, sabes que a cagaches. Sabes que desde aquí Por pedimos sorte disculpas sei ben. ao noso extenso público de Indonesia, Sí, sí, é totalmente en ficción, ficticio. non vos desexo ningún mal. E e e despois sí que non me acordo como quen me dixo do servidor, pero despois xa me metín en Galicia Rolera, despois sí que me acordo que no especial das letras galegas, cadrei con Xurxo, Ujú. el meteume en Irmandades, e sí que xa empecé a moverme máis por lindes máis cercanos, poder rolear en galego, Como foi xa é ese, outra cousa. a min gústame moito preguntar, como foi ese primeiro clic cando caíches, en plan de: "Hostia, que eu podo rolear en galego porque son galego, entendo galego e hai máis xente galega que pode rolear"? Ou sempre o tuveches presente? É que realmente sí, eu son galego falante Ujú. de toda a miña vida, sempre falei galego. Si que é certo conscientemente, pois igual non tan lonxe de agora, pero sí que nunca me extrañou ter que facer algo en galego porque sempre fui unha persona que se desenvolveu perfectamente. Eu con miña nai falo en galego, eso que meus 2 irmáns falan castelán, pero miña nai faloume a mí en galego sempre e eu faleille galego. Pero eso de tomar conciencia e dicir: "Vale, estou facendo algo fora do común, Sí. que isto non se suele facer", xa é máis entrado na adolescencia, máis entrado o típico empezas a estudar un pouco fora, empezas a topar que case ninguén falaba galego e o típico antisistema era o único que falaba galego e ti que viñas de, pois, dun medio pobo. Sí, esa a verdad que, ao final a maioría dos galegos temos aí a presencia innata, sobre todo na nosa xeración da galega e o Xabarín Club.
Sí, bastante. Pero aparte deso, no meu caso a xente que ten pasado por aquí, a maioría do lecer que temos adoita ser sobre todo videoxogos, xogos de rol, inglés, castelán. Castelán ás veces con sorte. Sí, bueno, eu para inglés son malísimo. Eu para os idiomas sí que son unha persoa que de idiomas dáseme fatal. Por sorte, nacín sendo bilingüe. Eso sí que eu considero moitísima sorte, pero sí, a ver, ao final o ocio que consumes castelán, inglés con subtítulos ou xaponés, os que miramos algo de anime ou tal, é o que nos toca. Sí, ao final Pero sí que galego dende a época de Xabarín xa foi alá. sí, por eso eu a verdad que sempre o conto, non? Eu vivo entre Madrid e Toledo, máis ou menos, bueno, sempre tiven interés por isto do rol e tal, e un día saliume pois os servidores de Galicia Rolera Irmandade Estudado e dixo, hostia, que esta xente xoga galego. Eu que estou fora, que aquí ni Dios fala galego, podo aproveitar isto, porque eu falaba galego por teléfono co meu pai, e acabase. Claro, E botaba de menos, ou cando iba ali, ou esas un par de semanas en verán, ou no Nadal, dixo, podo aproveitar isto, non perdo o galego, collo, sabes, volvo a coller costume de falalo, porque ao principio costábame, sabes, en plan de, hostia, isto como se decía. claro. Sempre hai as típicas expresións que che salen en galego porque dixeches ali toda a vida. Bueno, non sei, igual che pasou o típico de cando chegastes ali a Madrid e decir: peta, pétalle na porta. Sí, Peta en la puerta, claro, diríamos, claro. pero eu petar para min era universal. Sí, verdad. Petar, creo que a primeira vez que descubrín que non é o mismo en castelán foi xogando un videoxogo cun madrileño, curiosamente, Ujú. e dixen peta, tal. E que es petar? O logo, traducímolo por I luego, e non eles non o entenden. Miña Mm. nai ten unha parella mallorquina, cando o fillo viñera aquí en fin de ano, salíramos de festa, empezouse a topar mal, e dixo: "Va, me voy a casa". Como reacción foi preguntarlle: "E luego?". E quedou como en shock e dixo: "E luego voy a cagar". Porque se empezouse a topar mal, e claro, el non Sí, sí. entendía que preguntáballe el lo de por qué, Claro. sabes? Ostras, que fuerte. E quedou como foi unha das nosas primeiras interaccións ademais co fillo do mozo de miña nai, foi O sea, as preguntarlle presentacións lévalas forte, ¿no? Gústache entrar con carisma, ¿no? ou saen ben ou saen moi mal, non hai Sí, sí. término medio. É como aquel mítico rapaz da galega, estaba yo cagando. Sí, estar que viene el fuego. Efectivamente. Pero bueno, sí, a ver, temos que demostrar un pouco tamén que é unha bágoa que teñamos que Ujú. loitar incluso moitas veces contra nós mesmos, pero demostrar que máis alá do que di Albert Rivera que somos orquestas ou galegos, temos identidade propia, temos un idioma e temos un montón de cultura que desgraciadamente está oprimidísima, pero bueno, o mínimo que se poda facer unha vez collas conciencia, porque non sei se ti, por exemplo, ese clic de podo facer Ujú. cousas en galego, tú véchelo unha vez ou botaches de menos aí en Madrid ou xa o tuveches antes de marchar. Sí, eu sempre o de menos porque, por exemplo, eu tiña un amigo que era, eu son de Santiago, e tiña un amigo que era da zona de Lavacolla e máis de tal. Eles sempre falaban en galego e decía, joder, todos falabades castelán e cheguei eu falando galego e acabachedes todos falando galego. Eu falo os dous idiomas, se ti me falas en galego, vouche responder en galego, non teño problema ningún, pero como aquí todo o mundo che fala en castelán, é unha das cousas que eu sí que me fixo clic, que é como desde cativo enséñenche, no? É que a boa educación é que ti Mm, respostes no mesmo idioma do que che falan. E se hai outra persona que non entende o idioma ou non sabe se o entende, é de mala educación falar porque parece que lle estás falando ás costas. Pero ao final son cousas que che van metendo que queiras que non,
disminúe, Sí, van calando. van calando e cohíbeche falar o galego. No, é que totalmente. A min iso da a min se me estás entendendo perfectamente, non entendo por que che teño que cambiar o idioma. Claro. Se ti entendes o galego, podemos ter unha conversación fluida, ti falando castelán e eu galego sen problema ningún. Non temos que o cambies, a ver, a veces pasa, non? Que o cambies automáticamente sen querer por mimesis do que estás escoitando, teu pois dis, vale, cambio, por eso mismo. Tamén foi o que nos inculcaron, se che fala en castelán, responde en castelán. Pero realmente, unha vez me parei a pensalo polo menos, porque a min educaronme da mesma forma, Ujú. o típico do colexio, se che falan en castelán, telle que contestar en castelán. Pero curiosamente, eso só cho dicía a profesora de galego. A Sí. mí nunca me dixeron se alguén che fala galego respóndelle en galego. A mí dicíame, se alguén che fala en castelán, telle que responder no que che está falando. Pero sempre facían o matiz do castelán. En plan, e ao revés non, aí non matiza. Aí non, sabes? Sí. Eso que me chamaba a atención. No, a verdad Eh, que ahora non recordo tanto así, pero sempre sentín, digamos, que como a versión, penso, o sea, farme facer memoria, pero sempre sentín a versión de, no, se alguén falache en castelán, pois responde. Se alguén falache en galego, responde, sabes? O sea, responde no claro, eso idioma xa que che está a depende falar. depende tal. Eu xa che falo do meu caso persoal. A min acórdame que eso só decía a profesora de galego, Porque ti casi sempre, sempre o sempre exemplo era se che viviches fala castelán. zona do Barbanza, ¿no? Sí, eu sempre fun un daqui do Barbanza. Eu recordo ese, que o matiz ese Ujú. nunca lle escoitei ese matiz a Nunca unha era profesora de sempre iba castelán. no, nunha soa dirección, ¿no? Exacto. Que máis? Eu unha vez pasei o instituto foi onde vin xa máis profesores con conciencia de, porque eu a educación que tiven, a profesora de galego era un trámite máis, o sea, xa estou dando unha clase de galego porque son mestra de galego, pero ata chegar ao instituto non vin unha persoa que dese galego porque lle gusta o galego. Ujú. A min ensináronme que isto, bueno, non sei se sería o teu caso tamén, pero a min corrixíame o seseo e a geada sempre. Sempre. Ata que cheguei ao instituto decíame, fala normal, o sea, non te, é galego, o sea, o Sí. que estás falando ti é galego tamén. Sí, no, Non eso, é, pero sen embargo no colexio era, non, non, non fagas iso que iso non é galego, eso estás falando mal. sí. No, eso en Santiago tamén Eh, pasa, ¿no? É que alá no en Pontevedra teñen o seseo e na zona das costas teñen a geada mm, e son, chamábanlle como exageracións, sabes? sí, pero a ver, o galego normativo non foi máis que intentar unir Sí. todos os dialectos galegos nun. Non é Ujú. que este mellor nin peor, simplemente era como unha forma neutra, pero a ver, que ti digas camión, camións ou camións, eu vouche entender igual, sei o que é, non Efectivamente. pasa nada. Entón, sempre me pareceu absurdo. Ujú. E unha das cousas que me chamou moitísimo, moitísimo a atención unha vez pasas ao mundo de internet e se che abren as portas a todo o continente español. Sí. Falando con xente, acórdome dunha rapaza de Murcia, o chaval este de Madrid e tal, non sei como acadamos na conversa, e decíanme que o galego, que eles, para eles era dialecto, o sea, eles enseñábanllo como dialecto, digo, pero que o galego non é dialecto, galego é unha lingua, o sea, tan oficial como o castelán, o sea, o galego é o mismo que o castelán, non Por, está por por debaixo, baixo. pero sin embargo eles decían que no, que ele, o sea, non me dicían que non me rebatían dicíndome non tes razón. Dicían, Ujú. home, eu toda a vida pensei que o galego era un dialecto. E chamábame a atención que era absolutamente todo o mundo que lle preguntaba, decíame o mesmo. Sí, aquí en Madrid a xente tamén che di, no, pero eso é un dialecto, eso como andaluz ou como Sí. sí que ao mellor no catalán ou tal, que o teñen Mm. máis eso, pero que tamén, pois sobre todo pola rivalidade, sexa política ou sexa da zona, tamén o teñen moi denostado, o catalán, pero o único que digamos que, no, o único que consideran idioma porque é radicalmente diferente é o euskera. Sí, porque como non ten a mesma raíz, aí xa, sabes? Ujú. Pero claro, como galego, catalán e castelán venden a mesma raíz, e máis ou menos podes entender a súa evolución,
Non, entón ven todo o castelán. O castelán ven do latín. O principal do latín foi o castelán. Non, estás te confundindo moito. A min Entón, o que me sorprendeu moito é eso, que eu falas con xente de aquí e tal, e estás sentindo mellor unha canción portugués, unha canción brasileira, unha canción italiana. Entendes o que quer dicir, non? Non teño nin idea do que está dicindo. Eso, joder, teñen o mesmo raíz latín do... sí. Pero claro, Pode ser que se che escape algo, non tes por que sí, entender todo, pero o concepto do que fala, as palabras clave estalas entendendo. A ver, non me claro, vendas. Mira, este fin de semana veño dunha graduación en Portugal e o discurso enténdese perfectamente. E un castelán, a mínimo que faga un esforzo, enténdeo tamén. Podelle costar máis, home, sí, nós temos máis facilidade con cara ao portugués. claro. Pero, xa No, che pero digo, incluso cara ao italiano tamén, que non é tan parecido, temos, mm, a min deuseme que a xente galega ten moita máis facilidade cun italiano que un madrileño, por exemplo. É que non che fan o esforzo, non teñen a... eu penso que é máis iso. É o centro e Sí, de aí sí, deriva... Tedes que entenderme vos a min, non non é eu a o... vos. Sí, Entón, o a mindset ver, que de... en parte, aí vou nos defender un pouco porque, a ver, eles só teñen de base unha lingua coa que comunicarse. Non teñen tanta facilidade para decir, vale, teño outras alternativas. Non, eles teñen iso e se non estudan eles por motu propio algo Claro. máis, é o que teñen. No, pero... Nos, E logo por chegan... sorte, Nosotros no tenemos acento. Qué gracioso el acento de los gallegos. elegque. Non, pero sí. Eu tardei moito en ver iso, porque no colexio Sí. sí que che enseñaban certas cousas que despois, a día de hoxe, chocan un montón, sabes? Eu cheguei ao instituto chamando os profesores usted, tratándoos de usted. Sí. E chegaban ali e dicíame, e cando cheguei ao instituto dicíame, a mí non me insultes, sabes? A mí non me, eu non son un vello. En plan, aquí no colexio. Era un Pero colegio sí moi, que... moi rígido, ¿no? É que tampouco, era un concertado, pero chamoume moitísimo a atención, moitísimo. Pero bueno, de vostede tamén levei parte porque miña nai sí que trataba a súa tía e tal, trataba de vostede. Ujú. Medio collera a coletilla esa, entón se Sí. alguén era algo maior que a min, ou resaltablemente maior que a min, sí que a trataba de vostede hasta que, claro, chegado á adolescencia me meteron o rapapolvo de dicir a min deixame a min tutéame. Que, que non te saco tanta idade, ¿no? Claro. Bueno, entón empezamos un pouco dentro da script, que estivemos aquí facendo unha pequena presentación, pero bueno, xa falamos tamén do típicos temas de como comezaches a xogar, como comezaches a xogar en galego. Uh-huh. Da entrevista máis roleira, unha das preguntas típicas sería se tes algún tipo de personaxe favorito para interpretar ou e por qué. Pois tirando do clásico que dixemos de que ao principio sempre te fas como un heroe, un tal, gústame a imaxe non do heroe per se, pero si dunha persoaxe boa ou Ujú, que ten como uns ideais, tamén no sentido porque tamén dame como máis peo, máis xogo a dilemas morais, que é unha das cousas que me encanta ujú, no xogo. Si és unha persoaxe mala, caótica ou tal, que che poñan un dilema, podelo pasar máis por riba porque xa pode ser máis típico de ti que fagas iso. Pero se tes uns valores ou tes uns principios e tes algo que defender, que che poñan nunha dualidade A ou B, que sacrificas, se fas isto estás en contra dos teus principios. ujú, Entón sí que gústame ese tipo de persoaxes. Que teñan eso tamén unha carga detrás que lles faga ujú. ter esas dualidades, pero sí que son persoaxes que me gustan.
Pero ti consideras que, por exemplo, que unha personaxe intrínsecamente malvada non ten problema en facer o ben? Penso que o ten máis fácil, Sí, non? porque resultame máis fácil pensar que unha persoaxe malvada fai algo que poda resultar bo para unha sociedade ou para tal, Ujú. se pode sacar rédito diso, Ajá. pero unha persoaxe boa que faga algo malvado, case sempre se saca rédito bo é para si mismo Ujú. como individuo, pero seguramente este perxudicando ou vale, fai bo para este pobo, pero está Ou como fastidiando o dañando do a lado. outro, non? Claro. Eu, mira, poñendo un exemplo, nunha partida que estou a dirixir, están valorando facer un xenocidio para salvar unhas mozas. Un xenocidio literal. Sí, literalmente, hai unha raza aí que un deus lle dixo: "Vale, eu libero a esta muller, pero tedes que acabar con esta raza". Unha raza completa. Aí estamos, sí, medias tintas. É como unha neorraza, como que acaba de xurdir, tal, eles aínda non saben moi ben de que vai a cousa, saben que son como homes cabra, pero non sabe, aínda non chegaron ali, pero sí que eles aceptaron como para dicir: "Vale, vale, pois deixanos a esta persoaxe de momento aquí, nos vámolo facer, Entón agora non saben como saír desa, porque son persoaxes que non son malvadas, Ujú. e non van a dicir: "Vale, pois facemos un xenocidio e seguimos con ela por aquí". No, claro, ahora están na dicotomía de si non cumplo a miña promesa, estou incumplindo unha promesa cunha deidade. E se a Exacto. cumplo estou facendo un xenocidio. O sea, E son esas cousas as que me gustan. Unha persoaxe malvada que é egoísta, di: "Va, pois se me interesa isto, pois tal, non me interesa, pois leva, mata, dame igual". claro. Gústame que teñan que iso, bueno, tamén en partidas eu escoitei moitos exemplos de partidas e eu que unha persoa se sea pasota porque a min eso dame igual. A min eso non dá xogo, o sea, non vexo a diversión, nin para o máster, porque ten que dicir en plan: "É que fago agora, se che dá igual todo o que che poño diante", nin para Claro. o xogador decir: "Todo o que me plantexa non me interesa", pois dame igual, sabes? Sí, non Non tes me por ten moito onde sentido. non o tes por onde coller. Claro, Sí, pero pode ser pasota, pero ao mellor pois os cartos sí que lle interesan máis, ou o poder, ou a fama, pero polo menos sí, algo che ten que mover, porque senón de que fío tiras? é que é que, bueno, despois vai no que cada un se monte a súa película. Ujú. É que, bueno, unha vez empezas a xogar ves exemplos de todo, pero un exemplo de que temos unha misión que nos dá unha recompensa e o mercenario dice: "No, é que eu son mercenario, non me levanto de aquí hasta que non me digan que me van a pagar". Hai un cartel que pon que che van a pagar, Que che van pero a tens que facer a misión, sabes? Xa che están dicindo que che van a pagar, levántate e móvete. é implícito que che van a En pagar. plan, non quería empezar a aventura, non sei por qué. Entón, eh, pero bueno, eso xa é máis xogadores peculiares, Ujú. pero sí que é certo que levar unha persoaxe malvada, ou a ver, que xa unha persoaxe malvada nunha campaña non ten sentido, a non ser que sea unha campaña enfocada a facer o mal. Ujú. Pero sí que levar unha persoaxe moi, moi, moi caótica que pode facer absolutamente todo sin consecuencia non me gusta. Gústame que haya consecuencias. Ainda que sea unha persoaxe caótica, Ujú. gústame a consecuencia. Gústame que poda pasar, se eu fago algo que hai unha consecuencia real, que non poda facer o que me dé a min a gana. Claro, eso a verdad que sempre lle aporta como un peso, pero sempre está o rollo de darlle a volta que unha pues, unha deidade, unha sociedade intrínsecamente bélica, por exemplo, o de perdonarlle a vida ao teu rival vese como unha afrenta. Mm. Bueno, sí, a verdad que é un pouco desde o prisma que tendemos a ver. Nada, preguntarche, tes algunha anécdota que recordes dunha creación ou de interpretación de personaxe así que recordes especialmente? Ou... A verdade
falaría dunha campaña enteira. Eu disfrutei moitísimo unha campaña de vampiro, que xa é raro xogar vampiro, pero tiven a suerte de encontrar cadrei nunha aventuriña corta nun servidor que agora está pechado, que roleáramos vampiro, acabamos a campaña e un dos xogadores tamén era máster e dixo, teño isto en conta, se saco algo aviso. Eu xa non contaba con iso, xa quedou no tempo, de repente avisoume, xogamos unha campaña pois, de máis dun ano, creo que durou ao final. Foi pero unha delicia, fíxeme, bueno, como non un Malkavian, porque hai que estar tolo, gustábame o tema era todo dilemas morais, ao final o de controlar a bestia e tal, sentir cada vez que matas a un inocente, rolear que che pesa realmente a carga emocional que hai. Nesa campaña, a verdad, fixen cousas que pensei que nunca me pasarían no rol, pero cadrei cun grupo que foi para rolear maravilloso. E hai de dicir que sempre fun dos que dixo que o medo, certos sentimentos en rol pareceme moi complicados de lograr. Porque, por exemplo, o terror, hai unha liña moi fina entre o terror e o humor. Entón, se ti estás creando o ambiente de terror, en canto se solta un chascarrillo, en canto hai un sonido fora de lugar, rompeche o esquema por completo. Entón, nunca conseguín estar nunha campaña de terror que me dé, que sinta tensión forte. E pensei que me pasaría iso con outras emocións. E, sin embargo, nesta campaña roleamos amor, non amor de parella, deste carnal e nada, senón unha relación de amizade. Hei de dicir que foi a primeira campaña que casi me fai chorar. Pensei que nunca me faría chorar o rol, porque non me fai chorar unha película. Eu vexo unha película, non podeme emocionar un pouco, pero nunca. E aquí houbera unha sesión que emocionalmente moi dura, e houbo varias, que tiñan temas moi crudos, sobre todo tiña eu como unha compañeira, unha persoaxe que como que estábamos moi ligados, e cada vez que tíamos unha conversa sós e tal, eso era emocionalmente moi, moi, moi duro, para min foi a miña campaña ideal, foi ese. Pois ahora que estamos un pouco conectando máis a nivel máis anímico así, si esta entrevista ti puderas facerlla a unha das túas personaxes, a cal traerías? Pois igual traería, pois mira, unha que aínda está en activo, que non estamos moi lonxe de acabar. Estamos xogando a Maldición de Strahd. Perdón para quen vexo o vídeo, si, fíxeno, son culpable, teño un Asimar paladín, perdón, non hai nada máis roto en Strahd, é nada máis típico que un Asimar paladín, pero fíxeno, apetecíame, foi o primeiro paladín que me fixen e gustei moito. Sería a persoaxe, gustaríame facerlle unha entrevista a esa persoaxe. El é un paladín de Kerenbor, o deus da morte. A súa backstory é que ele foi un guerreiro de Kerenbor, foi un paladín durante moito tempo na súa vida, e o que nunha das últimas misións, Kerenbor dixo que se ya cumplía podía facer o que el quixera, concedíalle como o seu beneplácito, e el quixo convertirse nun humano, quería levar unha vida tranquila, quería levar unha vida de humano. Formou unha familia, vamos a ver, por culpa do señor Conde, Kerenbor chamouno en armas outra vez, e tuvo que volver á batalla. Entón está aí un pouco nun mundo que non pode contactar con seu deus, que está desexando volver á súa familia, pero non sabe nada dela porque está noutro plano e non pode contactar con eles de ninguna forma, e está cargado de dilemas morais. A verdade, o Máster fainos espectacularmente ben, e está cheo diso, do que me gusta, dilemas morais,
esa presa de quero sair daqui xa porque quero ir coa miña familia, o máster méteche algunha pulla de parece que algo non vai ben, cando intentas conectar coa tua familia parece que lle vai ir mal. Digo, entón hai Non hai presa, pero esa entón teño é unha persoaxe que me gusta, aparte é o que falamos, o típico persoaxe moralmente correcta, ese que fai o ben, ten os seus, designios de quere, embora ségueos, a pesar de que el xa foi soldado e volveu non chamar en armas, non está moi contento con que o volvese chamar unha vez, lle dou o seu beneplácito e tal, pero eso é o que unha lle chamo persoa así que me gusta. o que dicías de parece que algo non vai ben, é o dilema da ambulancia, que dá máis mal rollo. Tives un accidente e que che dá máis mal rollo. Unha ambulancia que sale cas luces a todo trapo, a fume de carozo, ou unha ambulancia que vai sin prisa. A que fai fume de cadozo, evidentemente. E se non teñen prisa, non teñen prisa por chegar a ningures, non? O Bueno, mellor é que xa... bueno, tamén é verdade, non igual o que máis o que peor rollo dá é o da Mercedes negro xa, se xa non pasa a ambulancia. Sí, que teña que vir o juez, non? Sí, sí, sí. Bueno, preguntaríache que é o que máis valoras nos teus grupos de xogo, pero entendo que está bastante respostado, que serían os dilemas morais. Sí, o sea, iso é o que máis me gusta como xogador, que eso, Ujú, bueno, ao final en grupos de xogo a min se te refires a grupos de xogo como compañeiros, inclusive xogadores ujú, e tal, gústame a narrativa, gústame que haya interaccións, que se formen historias conxuntas, descubrir a historia uns dos outros e que podamos ter conexións. ujú. Gústame moito a interacción narrativa, encántame. O combate gústame, como a todo mundo, pero o combate non deixa de ser un xogo de taboeiro de poñome aquí, vou a golpear, poñome aquí, vou a facer o meu. Teño esta ficha, vou a ler o que podo facer. Sen embargo, a narrativa es libre de facer o que ti queiras, tes a conversa con outra persoa que leva un alter ego e vaite respostar de formas imprevistas totalmente, algo que non podes controlar de ninguna maneira e gústame moito iso. Un dos meus momentos favoritos é empezar unha campaña, crear as persoaxes e ter só pinceladas dos outros para ir podendo descubrilas e esas primeiras Ujú. interaccións, como te presentas, como o ademán que fas para falar con outros ou non. Para min eso é maxia. Ter un grupo que che resposta a eso, para min é maravilloso. Aí temos unha pregunta que imagina que á medida podes facer unha mesa de rol e traer a quen ti queiras que non che pode dicir que non. A quen meterías nese grupo como se foras o seleccionador ahora que estamos en época do mundial? Pois metería a rapaza ca que xoguei vampiro. Ujú, A verdad foi unha dos meus descubrimentos como persoa foi tremendo. Esa rapaza rolea increíblemente ben e faite sentir ben roleando con ela. Deixache o teu foco, cólleche o que lle lances, lánzache cousas a ela novas. Vese que ten moitísima experiencia e tremendo. Eh, Despois, curiosamente, a rapaza que teño en partida na que son máster tamén faino moi ben. Narrativamente é incrible. Eh, Así máis xente. É que despois é que tería moitos, pero concretamente por algo. Bueno, contigo rolei unha vez. sí, Foi moi divertido, pero sí que gústame basicamente xente que sepa coincidimos estar na partida de dos osos con dos osos. sombreiro. Esa foi Eh, moi pero gústame estar con xente que sabe ujú, o o tono. tono da partida. Se o tono é de humor, estamos todos a unha, pero gústame que cando se está serio, vamos todos a unha tamén. Entón,
hai un rapaz con este xogo en castelán, porque son de fora todos, pero tamén hai un rapaz que xogo con el unha campaña de Dungeons, acabamos de empezar outra. Tamén foi unha persoa ca que tuven, sen coñecernos do nada, un dos mellores inicios e choques de decir: "Vale, este rapaz é totalmente o meu rollo". Sí, ¿no? Que tivemos a conversa, o típico, non coñeces a ninguén da mesa, estás medio nervioso, como se tomarán, como tal. Presentamos persoaxes e lanceille un gancho, pero colleu no vuelo e foi en plan, vale, aquí voume a quedar. Aquí, esta é a miña zona de confort. Sí, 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 aquí Este está. rapaz, entón el tamén e bueno, despois xa ca xente de Yes, Zupe, da é unha maravilla rolear con elas tamén. Sí, Fan esta pregunta cando é un queren pouco levar o rollo tono. tamén en plan de, pois como a partida dos osos. Imaginaste nunha mesa de rol a Xosé Ramón Galloso. Gústame que poda aparecer. Bueno, unha curiosidade das partidas de vampiro que xoguei é que xa se fixo como un medio meme, porque cadramos tres persoaxes iguais, o sea, cando empecéi en vampiro, o máster era unha persoa, e o que nos fixo de máster na seguinte era un xogador, e o outro xogador tamén se meteu nesta partida. Entón coñecíamonos os tres. E a peculiaridade que tiveron as tres partidas é que os locais que tiñamos como base puxenlle seu nome, porque me dou a min a gana. Entón, na primeira campaña tiñamos un bar, un bareto roqueiro, chamábase a Pousada das Ánimas. E o que rexía o local era Bernardino Garrido. e, e despois na outra tiñamos unha biblioteca e puxarelle follas novas. No, follas vellas, que era o de segunda man. Follas vellas. Si, despois a dependenta chamase Cata, de Catarina. Claro, pero unha das curiosidades que a mí máis gracia me fixo foi, claro, puxenlle o nome en galego, o sea, pensando na miña mente, follas vellas e follas vellas. O problema é cando lle escoitas un castelán decir follas vellas. Sí. Que me empezou a chocar moitísimo e digo, no, que acabo de facer? Por que? Pero sí, sí, No, sí, máis sí, sí. como che salgan polo doble sentido, porque me imagino. Claro, por iso. Foi en plan, sonaba super mal, e digo, ui, aí metín un pouco a pata. Pero sempre intentei meter algún guiño, así que me gusta. E bueno, que che pareza Galloso o presidente do goberno, pois... Eso era top secret, eh? Eso... top secret. Non, bueno, gústame que fales da anécdota dos locais e tal, porque creo que unha das primeiras conversas largas que tuvimos nosos dous foi acerca de facer un local máxico ao redor dun local real de Ribeira. É que, chamarame moito a atención, porque eu son o que está na sombra sempre. Eu, Sí. se non é moi extenso, porque moitas veces non podo acceder ao móvil durante moito tempo, pero se entro o servidor e me dá para lelo, pois gústame ler, pero non poño nada. Chamoume moito a atención que claro, alguén escribe o que manda é unha foto dun local daqui e digo, espera, todo este rapaz é de Ribeira, sabes? Que está pasando aquí? Chamoume moitísimo a atención, entón claro, aí foi cando empecé a falar yo, pero és de Ribeira. Casi. Sí. Bueno, por unha bagua, pero o local está pechado. Sí, sí, a verdad que outro día que me comentaches que pechara de todo, digo, hostia, que mágoa, porque era para min un referente. No, o rexente do local era un clásico de por aquí, de dos locais tamén, era un home que sempre estivo na hostelería de aquí e bueno, pero son negocios complicados. Sí. É que eu era unha como dos rituais, ¿no? Chegar a Ribeira e ir a tosta de San Simón do Galeguiño.
Pois sí, pois sí, pois sí. Nós temos moita carallada no grupo, porque un dos conocidos, pois, cociña algunhas cousas e tal, e a carallada empezou un día que el fixo como unha receta tipo chinés, un agridulce, ¿no? Chegábamos da playa, chegábamos con fame, que boa pinta ten eso, como cheira, hostia, isto ten que estar boísimo, non sei, chegamos ao plato e probei a primeira cuchara, hostia, que bo está, levaba media hora dicindo que estaba bo e ainda non o probara. É que hai comidas que xa se ven e xa Sí, ulen sí, que sí. están boas, a ver, Eu esa é un estaba feito. no mood arriba. E este chegou foi dentro da mesma carallada, porque dixo o pois no, neste local de Ribeira, no, pediramos unhas tostas ou unhas brochetas e tal, que era un pouco o típico dali. E dixo, bueno, de postre temos isto, temos crepes con chocolate belga. E dixo, bueno, crepes con chocolate. E claro, próbalo e dixo, hostia, debe ser a primeira vez que me puxeron un chocolate belga, de verdad, porque isto non é o mismo, sabes? Porque ti vas aquí en Madrid e che poñen no Vips batido de chocolate ou batido de chocolate belga. Dime a diferencia, macho, porque non cha noto, sabes? Claro, está claro. Si me dis que é chocolate belga ou chocolate Nestlé ou chocolate de valor, para min cámbiame a marca é pouco máis, pero esa foi unha Pero carallada que nos quedou, joder, debe ser belga de verdade o chocolate. Pero a mí iso que me chama a atención que, bueno, traballara uns fins de semana nun local e levábame ben ca xefa, que máis ou menos éramos dunha idade e tal, un poquinho máis maior que a min, e contárame, non, que andaba cun tipo e que fora a Madrid a coñecelo e tal, non sei que, e que lle prometía que lle iba a levar a probar un batido, que non sei que, un batido, e cando me veu contar o do batido, era o batido de Oreo do Vips. Ai, mi madre. Eu digo, joder, tío, pero a min prométesme un batido, eu espero un sitio artesanal, un sitio, Claro. non, un poquinho máis, pero non me leves ao Vips, que é unha cadea que teño en Santiago, sabes que fanos todos iguales, sabes? Somos da aldea, pero non tanto. Orgullo da aldea, pero Claro, o en plan, levo cheo a tomar un xeado, hai un sitio que chama Bico de Xeado que é moito mellor, sabes? eu desa collín porque eu cando vivía solo cocinaba e tal, pero é o rollo de empecé a vivir ca miña muller é a mesma receta, facémolo os dous o mismo, pero a ela lle queda mellor. Non hai quen. Ah, bueno, son clásico. Ese é Eu un clásico. quedeime ca parte dos postres, porque aquí había, non sei se chegaron a abrir en Galiza, había un restaurante rollo americano dos anos 50, Tommy Mel's chamábanlle. Non sei se igual haberá algún por Coruña ou así, pero Creo que sei Coruña que sí non é que algo. puido haber, pero non estou de todo seguro. Facían os típicos milkshakes de película americana, rollo dos 50, rollo a min Eu fora, cando fun a Madrid fun, que teñan os típicos asientos de coche como sí, sofás e tal. desde os típicos cores de neón, de Azul azul e pastel e rosa. rosa e É que na sí. época que os empecé a descubrir estaba a topísimo ca serie de Supernatural e era como Vale, este é meu este sitio é meu. este sitio é tal. E facían os batidos, os milkshakes, e facíanos rollo de fruta, rollo de xeado deste que Ben and Jerry's, que de comercio Mm, xusto. Eso, facían un que, de feito, o xeado nunca o encontrei para comprar, pero el salía o tiñan, chamabanlle Cherry García, é como o xeado de... Ai, foise a palabra en galego. de De cereixa, cereza? non? De cereixa? Sei que ten outro nome, pero non me sale ahora mismo. Con trociños de chocolate. Oh, carai. Ese estaba brutal. Eu era o típico que íbamos e dise, "Buah, o asiento este aquí, non, eu póñome cerca da barra", e cando alguén pedía un batido, eu, a ver que lle bota a contelera. Aí botoulle leite, aí botoulle tal, en casa temos unha misturadora e tal, destas tipo Thermomix, bueno, tal cual. Pero comecei a replicar en casa. E nunca che quedou igual.
No, sí, quédame ben, Sí. modestia aparte, quédame bastante guai. O único que non consigo, que é un dos que máis me gusta, é o de plátano, porque o plátano tes que telo conxelado ou unha cousa así, porque senón, inda que este prácticamente azúcar, o sea, que se este marroncito o plátano, sabe, bátelo, e se o bater moi rápido ou moi forte, sabeche verde. É un Cristo, o sea, eu esa é que me fai tole. Pero sí que o rollo, por exemplo, o batido de típico de que dis do Oreo, o sea, é rollo de ti botarlle tanto de nata como de leite, un xeado de vainilla que non teña moito sabor, rollo, nós tiramos As sempre galletas. polo de Mercadona porque ven sin gluten, Ujú. aí botarlle dúas galletas. A que máis che guste? Se che gusta Oreo, Oreo. Se che gusta o Twix, poderlle botar Twix. Se che gusta o Lotus, poderlle botar Lotus e che colle o sabor completo. Bueno, mentras non che pase como a miña muller e a min cando fomos a un sitio que abrir aquí novo, especialidade de café, chamábase Arte Café, bueno, Ujú. especialidade, tal, non sei que, tamén che vendían como desayunos saludables e tal. O resumo foi que pedimos os dous un smoothie ou un batido de Ujú. frutos vermellos. Tiñan dous cores distintos, un era como moi intenso e outro era moi rosa. Un iba pola mitad do vaso e o outro iba casi cheo, Aí va. e un sabía a galleta María e outro sabía a cacahuetes. Xúrocho, é que non che estou exagerando, Mi era madriña. surrealista. Pero bueno, tiñámolo que vir porque cando pedimos os cafés, a miña muller non lle daquela, agora gustalle un pouco máis, pero non lle gustaba o café, entón tomaba o clariño. Ujú. Sentarnos alí e dicir: "Eu quero un doble, é un doble clariño", e facerche: "É que é de cápsula". Eu pensando: "Vale, chámaste Arte Café, que o teas de cápsula é un pecado, pero Pero bótalle máis leite, ou corta a cápsula e bótalle leite. Cal é o problema de que sexa de cápsula? que o Non leite hai problema". tamén era de cá. Entón dixo, e quedei en plan: "Fai o que podas", Fai o que podo. sabes? E despois o mismo, o meu café iba hasta arriba e o dela faltáballe unha cuarta, era en plan: "Que está pasando aquí?". Foi un desastre. Está cerrado ese sitio, xa non se pode ir. Por Quen queire algún disfrutar a experiencia, esbardalleiros que queirades disfrutar disto, non podedes xa. Foi algo fugaz como a galeguiña. Cerrou, polo estos que xa só quedan anécdotas. polo que sexa, xa non está aberto. Polo que sexa non foi arriba. No, pois a Non sabía verdad que que tiñamos especial cociña en Esbardallando tamén, pero no, a gústame verdad que o saliu das saliu receitas. por aí, pero parece moi interesante o de adaptar locales para unha partida de rol. Por sempre acabas na É que típica taberna. penseino moito e fíxome gracia porque claro, ti cando pensas algo, meta e AI está Ujú. nos teus pensamentos. Empezaron a salir os reels que abre un local en Madrid que literalmente fixeron unha taberna e teñen unha zona abaixo Sí, cunha mesa, cunha pantalla onde podes poñer o mapa de rol e tal. sí, sí, o de costureiro rolero, non? Que Sí, ese vídeo polo saíume que hoxe sea, aínda, saliume a min tamén. polo que sexa. Polo que sexa. É claro, digo eu, é que é literalmente a idea, o sea, eu non tiña idea de decorar todo o bar como se fora unha taberna Ujú. medieval, pero sí como ter un bar normal, porque a min gústame o ambiente cafetería de café clásico, eu traballei en bares e gústame a cafetería, gústame moito máis a cafetería que restaurante, moitísimo. Un dos meus placeres da vida foi aprender a facer café de verdad, eso foi unha maravilla. Pero sí como ter esa opción, sabes? Tes unha cafetería, tal, pero se queres ter unha sala cunha mesiña onde a xente poda xogar, sí que é algo que a min era unha idea que me gustaba moito. Como galego e barista, pro- que puntuación lle das a un café de pota? É que iso é 100% artesanal, iso é de 10, pero claro, ten que ser un bo café de pota. Pero bueno, o que aprendes tamén no como barista, que son barista Ujú. un pouco de non fun a un curso, non fun a nada, Aficionado, eu ¿no? aprendín traballando. Ujú. Eh,
é que o sabor, a maioría de xente que di, me encanta o café, o meu café, o meu... Sinto decirche que o que che gusta non é o café, é o leite. Eu leite. O que lle dá o sabor a un café con leite é o leite. Un leite ben cremado méteche a diferencia entre un café que está bo e non. Moito máis que o propio café. O sea, a ver, o café evidentemente é importante, se tes un bo café, pero eu eso teño máis que demostrado, sobre todo cunha compañeira, que iso era unha barbaridade facendo cafés. Daba igual o café que tivera ela nas mans, que iba a gustar, e sen embargo facía o outro, tendo o mesmo produto, tiña envido de volta. Pero porque é importante é non queimar o leite, saber como cremalo, facerlle unha boa crema. E iso é realmente importante, que moita xente pensa que é o café, moitas veces di, que malo este café. Digo, a veces o malo non é o café, o malo é o leite. Tamén pode ser. Se tomas solo, sí que xa ten que ser o café, non Ten queda que ser. doutra. Pero É pero con como leite non. é como se o tomas deste de verán con xeo, é como os cubalibres. Non, o malo era o xeo. O que me fixo mal Sí. foi o xeo. Exacto. Eu teño unha familiar alérxica ao coco, porque nunha noite mezclou 3 bebidas alcohólicas e de repente había unha que levaba coco. Entón, dende aquela, deixou o coco, non o alcohol. Deixou o coco non o alcohol. O mellor era O problema foi o coco. Isto é unha historia real, pero como sei que ela non vai a oír nunca, non pasa nada. o típico Malibú, non? Sería. Sí, non sei, pero empezounos, claro, porque ela, de repente, nós tiñamos non sei, a mí o coco tampouco é que me faga moita gracia, sabes? Pero porque non me fai gracia por sabor. Pero non sei que tiña, era un zume, o zume do Mercadona de piña e coco que había Sí. sempre deste. Eu non quero, que son alérgico ao coco. Eu que dixo, desde cando ti eres alérgico ao coco? E meu irmán, que xa coñecía a historia, empezou a rir e dime, contalle por que eres alérgica. No, porque unha noite saín e bebín tal. E diva, no, contes do principio. Que si chupito de absente non sei onde, que si o chupito de Jagger de non sei que, si o cubata de ron cola non sei onde. Claro, o último que tomou antes de que lle sentase todo iso mal foi o coco. Ten a pasar. Eu é que meu abuelo sempre facía unha gracia, que era o de comías na casa arroz e chegaba o rapaz e dice, este neno está malo, este neno está malo. Si, mira, ten a tripa chea de granos polo arroz. E un día destes foramos a cenar a un restaurante chinés ali en Santiago e logo estuveramos bebendo agua de Valencia no típico sitio de Santiago que era o de agua de Valencia. Pasa que aquelo non tiña alcohol como para un rapaz era super fan en plan de ponlle outra e estaba en plan emborracharnos con agua de Valencia e dixo, non vai pasar. Pero claro, cando levabas 8 vasos de tubo salimos ali fora e dixo, ui, teño a tripa chea de granitos e vomitei o arroz e o todo Boa, claro, os meus amigos que non sentiran a meu abuelo na vida foi como tamén quedouse como meme o do tema foi o o do arroz, granito, foi non? foi o mal, os granitos foi o que che fixo mal. Pois sí, que iso vai pasar. O último que lle botas a culpa. E nada, dentro de mestre de xogo, é unha faceta polo que falábamos máis reciente túa, non? Empezaches fai pouco a masterear. Sí, eu, igual que para xogar con descoñecidos, tuve no que mascar moito de vou empezar, botarme atrás, vou ler un pouco máis, leo un pouco máis o manual, tal, penso que podo, vou a plantexala, boto-me atrás. Ao final acabín arriscándome, como sempre, porque teño que ser así, non empecé dirixindo D&D, Ujú. eu empecé dirixindo Baesen. Estou namorado de Baesen, é unha maravilla de xogo. Terror de folclore nórdico. A verdad que non o Ou xoguei. as ilustracións son preciosas. Bueno, o xogo é unha maravilla, a verdade. É unha maravilla.
Empecé así, e dirixín como a aventuriña introductoria en 3 grupos distintos. Ujú. Dous foron grupos de confianza, un foi como para probar eu a ver como me desenvolvía, outro foi para meter a uns amigos a ver se lles gustaba isto do rol, e E outro foi a metíchelos en Baesen directamente. meternos en BS. Sí, sí, sí. Curiosamente, despois, bueno, cando xa metín ao terceiro grupo, que foi un grupo que xogamos unha partida de 2 ou 3 sesións en Irmandades, Ujú. dixenlle que eu, bueno, que se querían probar BS, que lles facía campaña introductoria e tal. E dirixinlle aí, e dai levime a unha xogadora e fixen a campaña de D&D. Pois un dos meus amigos que metín con BS empezou a campaña de D&D e o primeiro que me dixo foi é que a min estaba a gustar máis BS. El non xogara nada de rol na súa vida. Díxome que o primeiro que me dixo foi que de primeiras, e aínda así estuvo me dicindo, eu penso que aínda lle preguntou ahora, dime que a él gustaría máis BS. Eso que xogou unha campaña introductoria de nada, pero sí, sí, sí. Sí, no, a veces pues a libertad ou esa primeira sensación. É o que o primeiro que xoguei foi Vampiro V20. Non sei Carai, se foi o mesmo que xogaches ti. no é V5. É V5. Nos empezamos, o primeiro creo que foi, bueno, realmente o primeiro non foi Vampiro, o primeiro xogamos Ángeles Caídos. Ah, nunca, non teño Foi idea. unha creo que se chama Demonio la Caída, Mundo das Tebras tamén. Fora ademais o típico, non? Estábamos aí nunha comunidade, un desto prepandemia, pues, un rapaz en Twitch ensinando a xogar a xente nova e tal. El era Mundo de Tebras de cabecera. De feito, el do V20 é traductor ao castelán de algunha destas. Eu estaba buscando como loco xente con quen xogar. E me dixeron, no, esta rapaza fai Twitch, emite directos e tal, xoga rol e roleira e tal. Bueno, vamos a preguntar. No, bueno, nós con novatos non xogamos, pero pregúntalle aquí a este rapaz que está por aquí, Lía, me mandou. Claro, foi cando máis xente se animou, porque o típico, o monstro final é o horario sempre, que nunca ninguén pode. Foi un rollo que foi, no, esta partida é pois de demo, a caída empeza a noite de previa a Halloween na cidade de Los Ángeles. Carai. Xogamos xusto a data, ou como o 30 de outubro dese ano. Estuvo quixemos empezar por eso porque era o guai, ¿no? Coincidir a data real co data. Eu aí xa empezara, eu mira, nunca xogara, pero foi o tipo de, bueno, teño que facer un demonio que era un ángel caído e tal, e eu fixen o tópico de vou facer un Fast and Furious, o sea, un condutor tolo. Que vas facer? Bueno, pois vou facer que estás en Los Angeles, pois un tipo brasileiro. E como lle vas chamar? Anxo. O rollo é que todos eran de Madrid, non o pillaba nadie, sabes? Era Claro, ese era o... Había un easter egg aí, aí había había un algo. sí. E Pois foi sí, a sí primeira vez. que... Bueno, eu falamos ahora do sitio onde vivo, onde crecín e onde Ujú. vivín toda a vida. É certo que aquí, non sei se tes por alguma pregunta, pero aquí para meterte no ambiente ou no mundo xa friki en xeral era moi complicado. O sea, Ujú. aquí xa o rol eu pensei que era algo impensable. Pero sodes varios, Eh, da zona ao final. sí, despois, pero claro, se ti non tes ninguén cercano, Ujú. eu para empezar cedo non sabía con quen falo, non había tampouco unha tenda, Ujú. había unha tenda cando eu era cativo, que durou Sí. creo que nada de menos ao final, chamabanlle Terra Mítica. Eu ali o único que conseguín foi o meu primeiro mazo de Magic, xa. Típico. Eu era un cativo, eu tenía 11 anos, 12. Pero claro, cando te empezas a interesar e tal, dis, é quen se move por isto do mundo? Quen... Se quero eu, para xogar presencial, Ujú.
Ahora sí, xogo unha presencial e tal, pero sí que era algo rarísimo porque eu non sabía quen se move por todo isto, non? E ao final, claro, entra unha tienda e xa tes algunha referencia máis. Pero cando cada quen xogaba cas súas amizades na casa, se ti non tes amizades, nin Pois forma de mira, contacto ou tal, como te metes aí? Con quen te metes? Eu, porque xogaba con meu irmán e meu primo a Magic, senón tampouco me metería nun mundo de Magic porque nunca tiven amigos que xogasen esas cousas, que tampouco é que este agora metido en Magic, xoguei daquela hai anos, probei outra vez hai uns anos e tal, pero nunca me enganchei realmente a iso. bueno, dentro de Esbardallando, como xa sabes, temos unha pequena costume que, bueno, de feito, ti como xa estás un pouco dentro do team, ver facendo trampas, porque ti Un pouco. estiveches na anterior entrevista, entón o que a nosa costume é que deixamos unha pregunta a cega para a xente que se presenta á próxima entrevista. Entón, no teu caso é tan a cegas que non sabías nin que a pregunta que fixeches podería ter que contestar ti. No, a verdad que esa na vin vir, eso é certo. Foi a pregunta boomerang. Vale, e dentro desta, pois as preguntas da última entrevista foi a de música, rol máis música en galego. Entón, a primeira pregunta é que crees que che aportaría ou aportou xogar ao rol cando eras adolescente, que é un período difícil? Eu de adolescente, bueno, xa falamos un pouco, non xogaba rol, non sabía tampouco deste mundo, foi algo novo, sabía da existencia dos xogos de rol, pero como ecos lonxanos nunca sentín algo tan tanxible, sabía o xusto ata que por uns vídeos do YouTube atopei nun pouco e sentí a curiosidade. O que me podría haber aportado, pois non sei, igual eu penso que o que lle pode aportar a calquera é un pouco de soltura á hora de falar, pensamento rápido, saber respetar os focos de atención. Eu penso que cognitivamente e emocionalmente e tal, o rol aporta moitísimos beneficios, a verdade. Vale, pois mira, falando desto, a seguinte pregunta sería, pensando en infantes do teu entorno, fillos, sobriñas, similar, xogaches algunha partida con eles ou crees que te atreverías? Nunca xoguei e espero atreverme, espero facelo. A verdade, miñas nenas moi pequenas, a maior podo empezar a metela aí, pero eu penso que sí que faría. O dito, penso que lle pode aportar un montón de cousas boas. Despois xa é se lle gusta, se non lle gusta, de como se capaz de levalo ou como se capaz de levalo eu, porque ao final os rapaces Mm? son super nunca sabes por onde van a vir, entón o que para ti pode resultar unha cousa lóxica ou que pode ter X variantes, chega un rapaz e rompe os esquemas por completo. Pensamento lateral. Sí, entón e despois que nos quedamos desactualizados, igual me meto unha referencia a algo dos debuxos deles Six que Seven. por sorte máis ou menos estou metido, pero méteme un Bro 67 e estou perdidísimo xa. A verdad que sí, eu penso que esta pregunta é super interesante porque lles pode aportar moito e logo que é o típico de non sei se ao mellor é un pouco épocas diferentes, pero cando tires cativo era o de no vou dormir, ai, conta-me un conto, e sempre era, no, que é tarde, ou que no, é que Mm. sempre nunca hai tempo para eso e tal, joder, penso que ter un tío, un pai, un amigo do teu pai que está aí botando contos contigo, máis como na mente un pouco egocéntrica dos rapaces, que estar É eles aí máis no centro do conto poderlle. mm, é máis agora, porque ao final nós xa tivemos nos vivimos con un cambio enorme de case non ter nada de tecnoloxía e xustiña a tela toda, pero eles xa a teñen toda. Todo.
Full televisión, full móvil, tablet, bueno, unha chea de cousas. Eu, por sorte, bueno, teño menos controlado do que me gustaría, pero sí que eu non teño unha tablet para deixar as miñas nenas, eu non estamos nun restaurante e aí estás á mesa si gritas, pois xa o controlarei de outra forma, pero que non vou facer vai ser poñerche o móvil. Entón, tampouco mo piden. No, Eso xa claro. é algo que porque xa como nunca lle din cala, toma o móvil. Non, non, non. Xa buscarei a forma de xogar contigo, ou se non é o momento de xogar, xa buscarei a forma de que estés algo máis quieta, pero nunca vai a ser a través dun móvil. Sí, Entón, ter unha ferramenta como é un xogo de rol que es ti contra o mundo, o sea, tes que imaginarte ti todo, aínda que teñas un folio con números, ti tes que imaginar todo o mundo, as persoaxes, como se moven, como falan. Entón, penso que a día de hoxe, non sei como evolucionará, pero parece unha ferramenta super importante para infantes. sí. Bueno, penso igual. Penso, mira, por exemplo, o que decías fai apenas uns minutos, eh, creo que nós non nos levamos moita idade, pero ti me decías, no, eu nunca sacrifiquei porque quedar ou baixar, chegábame un mensaxe e ir á playa. É que na miña época todavía tiñas que ir petando nas portas de todo o mundo de onde vai estar este? Por na casa deste, ou na casa de Carlos, ou se non está na súa casa, está onde a igrexa ou no parque de abaixo, e tiñas que Sí. tiñas Había como sempre localizacións clave para sí, saber sí, onde andaba cada un. claro, a miña, eu ao revés que ti, a miña era, eu estaba na miña casa ou na do Santi xogando a consola, e viñan a nosa casa ou tal, era como ás 5 no parque, ou despois de catequesis na iglesia. Sí, a ver, porque despois mezclabas ou porque como tamén tiñas un grupo que tamén lle gustaban os Ujú. videoxogos, nos era o clásico de subíamos cara ao campo de fútbol, parábamos na casa dun amigo, aí reuníamonos todos, íbamos hasta o polideportivo, xogábamos unhas pachangas, baixábamos e xogábamos un pouco a consola na casa del e íbamos para casa. Pero non era todo o día encerrados, todo o día, Mm, sabes? Gustábamonos ir ao eu nunca fun de fútbol, claro, pero gustábanos ir, xogar un pouco cos amigos, tal, e disfrutamos un pouco de todo, non era eso de, vou a pasar este trámite para ver se podo xogar. Non, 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 mm, non, eu quero ir a xogar. claro. Xa xogarei a consola, xa xogarei, pero eu quero subir primeiro. E a última destas preguntas, para non romper moito ao fío de entre elas, se agora, persoa que xoga o rol, te mirases o teu adolescente, que diferencias miraría con respecto a agora? E isto vou a pecar de repetirme sobre todo co capítulo anterior, pero a pérdida de vergoña en certos aspectos, Ujú, o pensamento crítico, valorar o que fago dun punto de vista crítico dicindo isto está ben, mal, porque, ou sea, non pasa nada porque fagas isto, non sei, a madurez é superimportante. Non sei como ujú. xogaría o Destroy de hai 15 anos, pero sí que seguramente aprendería un montón de cousas con respecto ao respecto aos demais en canto a foco ou a coller. Eu sempre fui máis de quedarme atrás, entón igual de intentar coller un pouco cando me toca a voz cantante e atreverme a facer certas cousas. Entón que iría máis nese sentido. Sempre fui máis de non tanto de necesito ter o foco todo o rato, sino máis o de vou quedar atrás a ver se sai algunha oportunidade. Non, non, colle, se pensas que é a túa oportunidade, date o teu valor, non? Sí. Unha das cousas que me aportou, mira que eu empecé moi tarde tamén no rol e isto, pero que a xente se quedou moi dentro do noso entorno. Eu estaba nun curso e, bueno, dun ano para outro, pois coincidimos cunha persona que transicionou de xénero no intre dun verán. Mm. Entonces unha persona que nos chamábamos por un nome feminino, o seguinte curso era un nome masculino, eu con toda a naturalidade do mundo chamáballe polo nombre. Todos, moitos eran rapaces moi novos e tal, dicíame, joder, é que me fascina como ti non tes problema ningún por chamarlle polo outro nome, non se che escapa o de antes, ou xo logo ti non coñeciche xente xogando o LOL que lle chames polo nome da conta, ou xogando os videoxogos que lle chames polo nome do xogo,
E claro, A min eso, sí, sempre me chamou a atención, porque falando dos clics, isto que falábamos do clic de idioma, eu senti un clic cando de repente había xente que eu son Destroy, o sea, hai xente que con total naturalidade eu son Destroy, non son Sergio. E chocoume primeiro e digo, vale, si, é que esta persoa non sabe, ou se sabe o meu nome foi dun día de pasada, pero coñeceume como con este nick e vaime chamar con este nick porque por exemplo. a súa naturalidade é esta. Sabes, a min chocoume ao Sí, principio, porque claro, de que todo o mundo chame polo teu nome, meteste nun espazo virtual e todo o mundo... E iso de ter un nick en concreto, porque tamén pasa que ás veces nunha consola chamaste dunha forma, no ordenador en un sitio chamaste dunha, de outra, e asentarte nun, ese sí. Destroy, non ser eu hoxe en Steam pola gracia Sí. puxeme Miro Pereira, sabes? Ai, mira. Pero ser son, para a xente virtual son Destroy. Se alguén me coñece como tal, conoce como Destroy. Entón é como... A primeira vez chocoume moitísimo, sabes? Foi como unha sensación de dicir, síntome rarísimo que me chamen así. Pasoume a última vez con Jess. Jess mandou unha rapaza de daqui da zona a unha quedada que se fixo para presentar xogos de rol. E díxome, se ti pregunta por Destroy. E díxenlle, se pregunta aquí nesta zona por Destroy, ninguén sabe quen é Destroy. Ninguén. O sea, aquí ninguén sabe quen é Destroy. Saberán quen é Sergio, pero É Destroy... como Clark Kent, pero Claro. estou sin gafas, no. En plan, e dixe, ti busca un vikingo. foi o rollo de busca un vikingo. Así E a resposta da rapaza cando me veu foi dicir, pensei que eras máis vikingo. Pensei que eras máis vikingo. Hostia, aí foi Foi onde doi. onde doi. Logo ibache contar antes unha anécdota que casi mellor deixamos porque me dixeches no que fixeras un Asimar no teu personaxe así que lembrabas e tal. E tuve nunha partida un Asimar bárbaro. Era como un personaxe prexenerado. Pero había que nomealo, ¿no? En plan de, no, ti escolles esto, pero si queres escoller o bárbaro, tens que ser o Asimar, porque ten certo rollo, ¿no? E tal, e digo, como carallo saco eu un nome? Vou buscar algo tipo nórdico, tipo vikingo, como lle chamo? Ao final foi unha carallada que acabou en meme. Catálogo de Ikea. Bueno. Sí, sí, mira, esto, bueno, foi ao final da partida en plan de, no, falando e tal, a ver, entón, si sacaches o nome de Asbeig dun catálogo de Ikea, que carallo é un Asbeig? Pois unha funda de cojín. A cousa menos bárbara do universo. A cousa menos bárbara do universo, pero sona épico que te... Pois gustoume moito. Ti como non me aches o... Tes... O meu Asimar Paladín chámase por ter cero imaginación, porque dentro dunha creación de personaxe sempre hai algo no que menos inspirado estás ou que me lle dá. Chámase Kaiserion, que é o nome porque daquela salir o disco de Ghost o de este último non, o anterior, é o nome dunha canción. Dunha canción. Gustoume o nome e puxenlle o nome da canción. Non, moi ben. Non sei che digo, non sabía onde sacar porque como que a mitoloxía vikinga mola moito, non? Pero non é como das miñas favoritas e tal. Digo, vou sacar algo de aí e tal. Como sono algo que sone raro, que sone a nórdico, que sone catálogo. Tomarei de referencia, porque aparte agora na campaña está como nunha aldea inspirada nos vikingos e tal. Tomarei como referencia o catálogo de Ikea. Necesito buscar algún nome. Pois parece unha fuente de inspiración que... E o mellor de todo eso, cando xa acaban e salgan da aldea, dis, ti sabes o que era isto? Pois era unha lámpara de Ikea. Bueno, presentei a dous gardas da porta que se chaman Borl e Korl. E creo que ahora mismo odianos a morte porque non paraban de repetir os seus nomes cada vez que falaban. Estiveron... Fixolles como gracia dicir, quero sair desta conversación agora mesmo. Era como... Que era todo o rato, eu son Borl, eu son Korl. Ti quen és? Eu chamo Metal.
encantado tal, eu son Borl, Lecorn. Foi todo o rato cas 5 persoaxes e foi... Acabaron, No, pero a ver, eles forzaban en situación tamén, digo, queredes forzala? Forzámosla, o que ti estamos queiras. como típico da película aquela de Colega, onde está meu coche? Que se facían un tatuaxe, non sei se a viche. Buah, vin hai moitos anos, casi que non me acordo. Era o esto, facíanse un tatuaxe e lle dicía: tío, fixeches un tatuaxe, que pon? Pon tío, Tío, sí. mola, e a miña tatuaxe que pon? Mola, e a miña, tío. E chega o chinés, dalle dúas collejas despois de media hora e dis: ser tontos, túa tatuaxe por tío, e a túa tatuaxe por mola. Sí, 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 E nada, totalmente. e o último para ir pechando un pouco sería que pregunta lle deixarías á seguinte persona que este no teu posto, que dando unha volta máis a este espacio-tempo, podería ser entrevistada por ti en calquera momento. Eh, Se queres, vale. mentras a pensas, avanzamos un pouco, damos uns minutos. Podería ser cal é ou foi a túa maior aportación ao mundo do galego ou do rol? Ou que te gustaría Ujú. facer, se non tes unha aportación como tal? O que te gustaría, non? É moi boa. E nada, a última pregunta parece obligada de cerre é como hai que estar tan tolo para acabar un proxecto de no noso desbardallando? Acabei aquí un pouco porque, bueno, vendo cando falabades e tal, como ao final coñezo a Jess e así, dentro do pouco tempo que teño, eh, e o que pouco que lle podo dedicar sempre tuve esa espina de dicir: "Joder, gústache isto, por que non?". Sempre pensei 1000 veces igual en plantexar algunha partidas de iniciación ao rol para a xente que lle pode interesar, pero despois penso, dentro das miñas redes sociales a quen lle pode interesar isto, sabes? Ujú. Entón sempre teño como esa espiña de axudar en algo dentro do mundo do rol e dentro do galego, xa que é algo que son dúas cousas que aínda que me gusten, sinto que nunca fago por demostrar Ujú. ou por involucrarme un pouco nisto, sentía que era como unha forma tanxible de dicir: "Mira, aínda que sea pequeno, aínda que chegue onde chegue, polo menos intentalo, estar aí e aportar o que sea para tanto para a afición como Ujú. para a cultura". Pois nada, un placer contar contigo. Xa coincidiremos un par de veces, a verdad que me alegrou moito que quixeras participar e botarnos unha man. Nada, o que Un faga falta placer, dentro do que poda facer. un placer facer de mestre no teu estreno e Non, agardamos no que queiras participar, o teu estreno ou como sexa, estaremos atentos. nada, moitísimas gracias a vos por acollerme e nada, irémonos vendo, aínda que sea en estreno, colaboración cos Ujú. demais ou no que sexa. Pois o dito. Benvido, boas noites, vémonos en Espartallando. Boa noite. Te aí, Caloguiño.